Estamos en plena montaña lucense, en Negueira de Muñiz. Aínda que non é a Ribeira Sacra, esta tamén é zona de viños. En Negueira temos un clima especial, é dicir, este é o microclima que non se dá... É mediterráneo, de feito hai alcornoques ou freiras, que hai poucas zonas de Galicia, é un árbol mediterráneo e aquí hai unha invasión prácticamente, e iso demostra que o clima é apropiado. O microclima unido a un chan pizarroso dan como resultado estes caldos que sorprenden pola súa calidade. Buenísimo. É un viño fresco, está ben feito, é afrutado, viño xoven. Parece bom. Así natural, non podelo beber, non se che sube, non? Puideron comprobalo todos os que se achegaron á festa de Saltación, que xa vai pola súa terceira edición. O único requisito, mercar unha destas cuncas. Estas máis grandes a 7 euros, as pequeniñas que xa non queda, que solamente queda esta, a 6, e as de barro a 6 tamén. Con dereito a rellenar nas caixas e a beber todo o que se queira. Todo o que se poida, hasta caer de cubo. 14 adegueiros da Bisbarra participaron na degustación deste viño que ten moi boa saída no mercado. De feito, sale todo, que xa non hai existencias, non... Aunque queréis levar viño, non podeis. Levamos sempre viño que vimos aquí, sempre levamos unhas botelliñas dai da bodega que hai aí abaixo, moi ben. Achegaronse lucenses de toda a provincia e tamén moita xente de Asturias como este grupo de Cudillero. Nunca te vimos aquí, en Grandas y por aquí nunca te vimos. Llegamos preguntando un pouco. Decidimos así, venga, pues vamos. Y es la primera feria del vino que voy. Sí, sí. Pero bueno, estoy empezando a catarlos. ¿Qué le parece? Moi bueno. Pero tamén é unha ocasión mellorable para descubrir unha das zonas de máis beleza paisaxística da nosa provincia. Como montaña e zona moi guapa. E todo o embalse e todo eso por aí, está guapísimo. A zona é bonita e hai que probar viños distintos hai máis viños que Ribeira Sacra, que Ribeiros, e que hai que probar de todo un pouco. A festa serviu ademais de escaparate para dar a coñecer outros produtos autóctonos da Bisbarra.